A roda que en Galicia, pois, é un emblema da galeguidade, do canto galego. Son un gran forofo da roda, é máis, vamos a ver, a roda é totalmente diferente que son os músicos. En directo é como máis me gusta, é como mellor cantan. A roda, para mí, no noso estilo, se é unha cadena que está aí nivelada e me parece que ainda sigue. Sigue. Non sei que non morreu o fin. E seguirá. Levaron preso porque andaba con carallo teso. O Manolillo levaron preso porque andaba con carallo teso. O Manolillo pasía moi ben no seu carallo, non manda ninguén. O Manolillo pasía moi ben no seu carallo, non manda ninguén. E pousa, e non me toque daquela cousa. E pousa, xilla, e non me toque daquela cousilla. E pousa, e non me toque daquela cousa. E pousa, xilla, e non me toque daquela cousilla. A roda é un grupo que recolle unha tradición moi concreta que se daba en toda Galicia e nesta zona en particular. A tradición concreta do canto tabernario nas tabernas, do canto desenfadado dos mariñeiros, dos obreiros despois do traballo, particularmente de homes que se reunían para tomar algo e desenfadadamente cantar. Ten en conta que nós nacemos ao mesmo tempo que nacía a democracia en España. Éramos tres grupos principales, Miñadoiro, Fusión os Ventos e nós, que sempre nos levamos moi ben. Entonces, cando morreu Franco, digamos, os grupos de música, a xente que cantaba, parece que se sentía obligado un pouco a utilizar a canción como testemunha social en contra do réxime, non? Coa chegada da democracia, a sociedade galega pedía cambios e botábase a rúa reclamando reformas como a normalización do idioma e da cultura galega. Eran tempos de axitación e cantautores galegos aparecían en recitais e concertos con cancións de ton marcadamente político. Eran os tempos da canción protesta, pero unha serie de amigos decidiron darlle un xiro musical desenfadado àquela sociedade. Fixérono a través de cancións populares e incluso con humor, a canción do gato da Probadelo. O contexto foron as tascas da Rúa do Príncipe de Vigo, como a Desaparecida Viuda ou o Chabón. Un dos bares de Vigo onde naceu o grupo foi este, dos máis importantes, xunto coa Viuda e co Eligio, quizás este o núcleo donde máis tempo botábamos daquela cantando. Hola, que tal Milagros? Ben. Son eu. E quen eres? Son eu, carallo, Luís. Ai, Luisinho, que non te conocía, que gordo estás, non, filín. Como que gordo estou? Estás... Gorda estás ti? Eu tamén. Gordo. Podemos sentar os dous, Gordo, Pois acabo de perder 5 kilos. Sí? Sí. Como estarías antes, Que maravilla, Bueno, que tal? Veñamos a ver o lugar onde cantábamos con a roda aquí hai 30 anos. Hombre, claro. Donde se empezó a roda, Sí, señora. Desde ali detrás da calle... como era? Rúa Alta? Sí, señor, do Bar Novo. Do Bar Novo? Que xa morreu, Modesto. Modesto. E viñedes pa aquí, e aquí menudas festas que fixemos. Sí, señor. Te acordas? No ano 76, 75, 77... Ui, madre que... Eu tiña unha melena... Mima, mira, es que tamén o facía, que nós unha pipa de viño de 250 litros diarios, pero tiñamos que andar as piadas e máis eu metidas por debaixo, por entre medio da xente, agachadiñas para poder pasar, porque a xente facía cola por ali para poder entrar e facía cola por detrás. Isto era... Éramos como os Beatles. Mi madre querida, que vengo para
pasamos uns anos maravillosos, Vai o gato metido nun saco, ai gatiño xa non volve máis. Vai o gato metido nun saco, vai o gato pra terra da laxe, vai o gato metido nun saco. Tu eres un hermano de Jesús Bahamontes. Eu sou irmão de Suso, claro, que viñamos daquela os dous. Sí, por fe. Xa pasaron máis de 30 anos, Juan. Sí, éramos uns críos. Non ver moitas veces. Éramos... Éramos nenos. O Susiño ten que estar no ceo. Suso está no ceo, claro, está no Ten ceo. que estar no ceo porque o Susiño era un ángel. Suso Bahamonde era irmán de Luís e un dos cantautores máis importantes da canción protesta galega dos 70. Daquela xa comezaba a gravar discos e foi a través de amigos cando unha discográfica entraba en contacto co seu irmán Luís para gravar o primeiro disco da Roda. Había gaita, percusión, guitarra e unhas voces máxicas. No 78 foi o premio da crítica galega e o máis vendido da historia de Galicia. 35 anos despois, no mesmo lugar onde fixeron a foto da antiga portada, atopamos a Roda de hoxe con Fito á fronte, o único membro actual que estivo na fundación do grupo. En 15 días tuvamos que arranchar todo, buscar personal. Hubo que facer unha selección das voces máis, digamos, das que servían. Eso tocou a min, era eu o barítono, Fito era o baixo, que ainda é, o que está ahora. Aí foi o primeiro a Roda, que foi o que gravamos o Pousa Pousa, o Gato, todos os grandes éxitos. Ni nós mesmos pensábamos que iba a triunfar. Foi unha coña que fixemos por gravar un disco, apareceu a posibilidade de cantar, de gravar, e foi un... Fíjate que eu collín e gravei o disco e marchei para a Mili. E non sei como quedei tan ben. Tuvamos un éxito de carallo. De todos os xeitos, a mesa redonda era aquilo como era. Arredor dunha mesa redonda, arredor dunha roda cantar, arredor dunha mesa redonda. Eu xa non estou aí metido, teño moita amistad con eles, pero bueno, polo menos me queda a satisfacción de haber estado no principio no grupo fundador inicial, non? E sobre todo, como irmão, que xa morreu pobre, pero creo que foi o auténtico armadanzas do tinglado foi el, porque daquela foi o único que tiña inquietudes musicales un pouco organizadas, non como a nós que teñamos a música como un puro divertimento. Hecho un andar miudiño, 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 o que eu traio. Hecho un andar miudiño, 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 o que eu traio. Eu traio unha borracheira de viño, de auga non bebo, mira, mira Marusiña, mira, mira como eu veño. Eu traio unha borracheira de viño, de auga non bebo, mira, mira Marusiña, mira, mira como eu veño. Das dúcia de cancións galegas máis importantes ou máis coñecidas ou máis populares, a Roda polo menos é culpable de 3, porque a Roda son os primeiros que versionaron discográficamente esas pezas. Estou referíndome ao Miudiño, o Gato e o Pousa Pousa. Temos moitas cancións, non só esas que se fixeron moi famosas, sino moitas cancións que fomos recollendo polos pueblos, porque recorrimos toda a xeografía galega cantando. Durante moitos anos recorrimos moitas aldeas, moitos pueblos cantando. E moitas veces cobrando, outras veces sin cobrar. Lévame, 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 lévame a beira do mar, lévame meu queridinho que eu tamén quero bailar. Lévame, lévame, lévame.
Non foi ata despois da primeira grabación no 77 cando os amigos da Roda decidiron formar o grupo para cantar as cancións do disco polas vilas e cidades de Galicia. A conexión da Roda coa sociedade galega foi inmediata e ali onde ían enchían prazas, campos da festa ou auditorios e consagrábanse formando un tridente de grupos históricos do folk galego: Milladoiro, Fuxan os Ventos e a Roda. Un recordo especial foi dunha vez que salíamos de Balaídos e chegamos ao barco de Valdeorras e non tiñamos amplificación. Que facemos aquí ahora? Hai que cantar. Nos arrimamos todos para diante do palco e empezamos a cantar a pelo e dixo un home que había ali: ainda hai homes que teñen macanógrafo no peito. Fito, con esa voz de baixo que ten tan característica e tan inusual, porque non hai moitos, pois é o que lle dá un selo distinto de identidade do grupo. Eu estou aquí na música de accidente, non estou por que me dedicar a isto. Levo 35 anos, pero foi unha cousa que surgiu. Eu sou soldador, a veces facía de albañil tamén. Nada, que estamos aquí tomando unha tapa de pulpo que... picando, que vedes, Fito é o actual líder do grupo e un dos membros fundadores. A súa personalidade galega e de raíz encheu de voz no 78 o segundo disco, Falemos Galego, no que se reivindica o idioma. Cantades galego, facedes moi ben, como xa fixeron. O terceiro LP, do 79, titúlase Para os amigos. E vendo a Fito cos amigos da infancia, enténdese mellor o éxito espontáneo e natural que ao longo da historia tuvo a Roda na sociedade galega. Tiñamos unha pandilla moi mixta. Éramos desde de 18 anos hasta 90. É un number one nos nosos estilos. Como cantante, era nos grupos, era o que acompañaba a todo o mundo e o que dirigía a cuestión máis ou menos se non queríamos facelo ridículo. Había que cantar con él.